Boa noite, señoras e señores. Benvidos, benvidas. Estamos a martes 28 de xullo, nova cita coa información aquí en As Pontes. Hoxe, na televisión local, e comezamos cunha novidade. Porque esta fin de semana, con motivo da celebración dunha nova edición do torneo de rugby praia Vila das Pontes, vai se desenvolver un interesante foro dedicado á sostenibilidade. Vai ser o venres dende as 11 da mañá na propia Praia do Lago coa organización, neste caso, do colectivo que se encarga de poñer en marcha o trofeo de rugby, o colectivo Monte Mercurio. O Lago das Pontes acollera este venres o primeiro foro sobre sostenibilidade, deporte e empresa. A iniciativa incluída na programación do sexto torneo de rugby praia de As Pontes busca ser un espazo de encontro e reflexión alrededor da sostenibilidade, a innovación social e as oportunidades de futuro para os territorios en transformación. A xornada que arrancará ás 11 da mañá na carpa do propio torneo vai contar coa participación de empresas e entidades de referencia no territorio como Albac, Intacta, Reganosa, ENCE ou Instituto para a Transición Xusta e que compartirán as súas experiencias, proxectos e liñas de actuación en materia ambiental, social e económica. Baixo o lema, o éxito non está máis que na suma de pequenas cousas repetidas día a día, o encontro pretende poñer en valor as iniciativas sostibles que se están desenvolvendo no municipio e analizar como a colaboración entre distintos axentes pode contribuir á creación dun modelo de desenvolvemento máis equilibrado, inclusivo e resiliente. Con respecto ao programa da xornada, o subdelegado do Goberno en Galicia, Julio Abalde, vai abrir a convocatoria para continuar co experto Ángel Prieto, que se encargará de presentar a cita. A semana intervirán Ignacio Lazcano, de Albac, Héctor do Pico, de Intacta, a delegada territorial en Galicia do Instituto para a Transición Enerxética, Nuria Álvarez, Silvia Cortiñas, en representación de ENCE, e Andrea Míguez, responsable de Transición Enerxética de Reganosa. A semana haberá unha mesa de debate dende as 12:30 e tamén vai ter lugar unha ruta de educación ambiental aberta neste caso polo lago e pola súa contorna. A asistencia a esta xornada vai ser totalmente gratuita. As labores de boadura das 4 torres de refrigeración que van ter lugar neste caso este mesmo xoves aquí nas Pontes seguen a dar que falar. De feito, a Asociación Pontesa en Defensa do Patrimonio Industrial da nosa vila ven de sumar un novo apoio, o da Fundación RIA, dirixida polo prestixioso arquitecto británico David Chipperfield, e que demanda que se paralicen estes traballos denantes de que rematen os estudos que determinen se é preciso conservar ou non estas estructuras como ben patrimonial. A Asociación de Patrimonio Industrial das Pontes vende a sumar un novo apoio, neste caso da manda Fundación RIA, encabezada polo arquitecto británico David Chipperfield. A entidade que lidera o gañador do premio Pritzker 2023 remitiu unha carta de apoio á labor que está a realizar este colectivo en a que se respaldan as súas reivindicacións para suspender cautelarmente a boadura das 4 torres de refrigeración que pasado mañá vai efectuar Endesa, dentro das labores de desmantelamento da central térmica das Pontes. Segundo se recolle na misiva do prestixioso arquitecto londinense, ningún elemento de valor patrimonial debería ser derrubado sen que antes se realizase unha avaliación técnica rigorosa que identifique o que constitúe patrimonio industrial dentro do complexo. E entenden que realizar esta boadura sen esa identificación previa supón un risco irreversible para un legado que non se vai poder recuperar. Este novo respaldo súmase ás doutras 14 institucións, non só de todo o país, senón tamén de carácter internacional, como a ICOMOS España, o TICHICH, a Fundación do Como Ibérico, Incuna, Hispania Nostra, ou o Colexio Oficial de Doutores e Licenciados de Galicia, ademais do Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago de Compostela. Con eles, máis de 40 científicos e técnicos a nivel particular, 9 catedráticos e 21 doutores dunha decea de universidades, segundo recollen dende a propia Asociación de Patrimonio Industrial das Pontes nun comunicado. Dende a propia entidade de Pontesa tamén solicitan o respaldo de máis voces da ciencia e da técnica e confían en que este clamor técnico e científico logre paralizar a boadura das 4 torres de refrigeración programada para a tarde do xoves. E non abandonamos o entorno da central térmica, ainda que iso sí, ímonos ata o Lago das Pontes porque segue a ser un gran atractivo non só do turismo de deportes acuáticos, senón tamén do turismo de natureza. Dúas plataformas como son Nos y Mis Zapatos e Galidrón, con máis de 230.000 seguidores entre TikTok e Instagram, escolleron esta paraxe pontesa como eixo das súas últimas actividades. O Lago das Pontes é xa unha das grandes ollas da natureza galega. Tras a súa creación grazas ao proceso de recuperación ambiental da antiga mina de lignito, convertindo un pasado industrial na praia interior máis grande de España e en todo un exemplo do que é turismo sostible de natureza, as súas amplas zonas verdes, os seus paseos e as súas augas turquesas enfeitizan non só a todo aquel que se anima a visitar a zona, senón tamén aos creadores de contido especializados en promocionar os recunchos naturais máis singulares de Galicia. Proba desta fascinación foi a recente parada neste enclave de dous referentes da divulgación turística e do
do patrimonio galego nas redes sociais, Galidrón e Non Sin Mis Zapas. Estes dous perfís, coñecidos por dar conta da beleza e riqueza natural e cultural de Galicia, adicaron espazo nas súas plataformas de TikTok e Instagram para poñer en valor a magnitude e o atractivo do Lago Pontés. A repercusión deste tipo de iniciativas non é menor, é que sumando as súas cifras, os dous proxectos alcanzan unha comunidade de 230.000 seguidores. Un número que convirte a aparición do lago nos seus perfis nun escaparate masivo, capaz de impactar de forma directa nun público nativo digital, viaxeiro e apaixoado das escapadas de natureza, e consolidando os espazos que aparecen nas súas publicacións como destinos imprescindibles na lista de milleiros de viaxeiros. Tanto Lucía de Non Sin Mis Zapas como Sergio e Dayana, creadores de Galidrón, promoven un turismo consciente, responsable e respetuoso co entorno e as comunidades locais e que tamén ten a súa importante repercusión na economía local. De feito, a difusión do Lago Pontés neste tipo de espazos vai máis aló de dar unha visibilidade global ás opcións infinitas que ofrece esta zona, non só a nivel deportivo ou de actividades vencelladas coa natureza, senón tamén como motor económico local. E que a combinación entre a posta en valor do patrimonio natural e a comunicación digital estratéxica é a fórmula perfecta para posicionarse como un referente do turismo sostible do século XXI. Visitamos agora Ferrol. Ali o pasado venres tiña lugar unha curiosa iniciativa, neste caso dirixida a dar a coñecer o camiño inglés e reivindicar a súa importancia. O colectivo Pontes Pétalos, adicado á elaboración de alfombras florais, sumábase a esta actividade que consistía na elaboración de 8 alfombras efímeras nas que tomaron parte veciños e veciñas non só das Pontes ou de Ferrol, senón tamén de outros concellos da contorna. A Asociación Cultural Pétalos sumouse a homenaxe ao camiño inglés que se desenvolveu o pasado venres no Paseo de Curuxeiras de Ferrol. De feito, preto de 60 artistas procedentes de toda Galicia participaron nesta convocatoria ideada do grupo Cidae Galicia, unha das entidades que está traballando para que a UNESCO recoñeza as alfombras florais como patrimonio mundial e que puxo en marcha esta cita coa fin de reivindicar o camiño inglés ata Santiago. De aí que se escollese o Peirao de Curuxeiras como punto de partida ao tratarse do quilómetro cero deste percorrido. Precisamente nesta zona confeccionaronse un total de 8 alfombras deseñadas polo arquitecto Manuel Alonso e que plasmaron a historia e a arte de Ferrol e da Roita Xacobea. As seguintes composicións houbo esceas inspiradas no Peirao ferrolán, alegorías do Camiño de Santiago, o escudo de Ferrol e incluso unha referencia sobre a loita contra o cancro. Como materia prima apostouse por materias sostibles como cunchas de vieira, berberecho, almexa, zamburiña, caramuxo, mexilón e lapa, combinadas con areas naturais, flores e outros elementos vexetais. Ademais dos integrantes da Asociación Pontesa, tamén participaron neste evento artistas chegados de Mañón, Ortigueira, Ferrol, Betanzos, Miño, Bueu, Mondoñedo e Santiago, e aos que se sumaron membros da Fundación Hospitalarias Centro Pai Meni e da Asociación Española contra o Cancro de Ferrol. Incluso o obispo de Mondoñedo Ferrol, Fernando Galicia Cadiñanos, tamén tivo a oportunidade de desfrutar deste museo aire libre na véspera da conmemoración do Día de Galicia. Non só Galicia e a contorna da comarca de Ferrolterra do Home do Ortegal son relevantes pola súa vencello co Camiño de Santiago ou polo atractivo do Lago das Pontes, senón tamén por outros recunchos naturais. De feito, a Deputación da Coruña reeditaba hai uns días o seu concurso Hoxe Escribo en para dar a coñecer eses recunchos dos 93 concellos coruñeses máis emblemáticos. Un certame de relatos que pecha o seu prazo de inscripción o día 3 de setembro, en o que poderá participar calquera persoa maior de idade. A Deputación da Coruña xa ten en marcha unha nova edición do seu certame de relatos Hoxe Escribo en, e co que se pretende fomentar o talento creativo ao tempo que reivindica a natureza, o turismo e a paisaxe dos 93 concellos da provincia. A proposta, que celebra a súa edición número 14, preséntase baixo o lema Relatos para viaxar polos concellos da provincia da Coruña. É unha oportunidade para que todas as persoas maiores de idade presenten microrelatos ambientados nun destes territorios e así obten algún dos premios de estadías rurais que se ofrecen. As composicións literarias poden estar escritas en galego ou en castelán, pero deben ser inéditas e non ter sido presentadas en ningún outro concurso. Ademais, o texto non vai poder superar as 500 palabras. Poderán estar relacionados coa historia local, as lendas propias, as tradicións do pobo, persoeiros destacados, valores positivos do municipio ou a súa riqueza cultural ou medioambiental. O prazo de presentación remata o 3 de setembro e pode tramitarse con tan só cubrir o formulario habilitado na web da Biblioteca da Deputación da Coruña. Cada persoa poderá participar cantas veces queira, cumprimentando un formulario por cada unha das súas participacións. Ademais, as dúbidas do concurso pódense solventar contactando coa biblioteca.info@dacoruna.gal ou ben no teléfono 981 415 176.
En canto aos premios, estes consistirán en paquetes turísticos ou que se vai sumar tamén un sorteo de varios lotes de produtos gastronómicos entre todos os participantes. As bases completas do concurso pódense consultar na web da Biblioteca da Deputación da Coruña. E para os xeareiros e xeareiras do Gancho e do Crochet, a súa cita chega da man do colectivo Puntadas con Agarimo. Van a organizar un novo taller, neste caso no Hotel Portas do Eume da Capela, e que vai ser dirixido por Laura Carmona, máis coñecida como Sisimiu. O día 9 do mes que ven, o Hotel Portadas Fragas da Capela vaise converter no escenario dunha nova cita do colectivo Puntadas con Agarimo. Vai ser da man dun evento deseñado para os amantes do gancho do crochet e que busquen perfeccionar a súa técnica da man dun dos mellores referentes do sector. De feito, a protagonista vai ser Laura Carmona, máis coñecida como Susi Miu, e que se vai encargar de impartir un obradoiro sobre a técnica Yike ou Join as you go, e que consiste en ir unindo motivos de gancho a medida que se van tecendo, evitando costuras finais e logrando acabados impecables. O evento, que se vai desenvolver entre as 10 da mañá e 1 da tarde, está pensado como unha experiencia amena e relaxante para desconectar e compartir afección, e que ademais de adentrarse nesta innovadora técnica de gancho, tamén vai haber un buffet libre, ideal para ir repoñendo forzas. 3 horas de formación práctica, trucos e convivencia que van contar con prazas limitadas. De feito, as persoas que desexen anotarse terán que telefonar ao 658 961 505 ou ben ao 660 666 186. En canto ao prezo por asistente, as socias de Puntadas con Agarimo deberán aboar 40 euros e 50 euros as persoas non asociadas. Esta fin de semana o deporte vai volver ser, neste caso, protagonista da actualidade municipal. No circuito de velocidade das Pontes temos nova proba do circuito VF Timing con máis de 80 motociclistas inscritos. Esta fin de semana volveremos contar cos mellores pilotos no circuito municipal de velocidade da man dunha nova edición da VF Challenge de motociclismo. A cita, que vai ter lugar o sábado e o domingo, contará coas categorías de Mini GP, GP Sport, Supermoto, VF 65, 85, 90 e 160, Minimotos e Pit Motar para adultos. Un total de 80 pilotos xa formalizaron a súa inscripción para esta fin de semana e que, como é habitual, vaise dividir entre as xornadas de adestramentos libres, as tandas cronometradas e as dúas carreiras oficiais e puntuables que deberán afrontar todos os participantes. Con respecto aos horarios, o sábado vai ser día destinado aos adestramentos, comezando ás 10 da mañá ata as 7 da tarde, e xa o domingo terá lugar a xornada competitiva dende as 11 da mañá e ata as 4 da tarde. Do mundo das motos ao mundo do fútbol, porque o CEDES Ponte xa está a preparar a nova tempada. De feito, hai uns días daba a coñecer os que van ser os seus dous novos adestradores e tamén nestas últimas semanas están a presentar aqueles fichaxes que chegan ao Clube Pontés e tamén aos nomes dos futbolistas que non van estar o vindeiro ano vestindo a camisola azul. O Clube Deportivo As Pontes segue adiante coa súa reconfiguración para afrontar a vindeira tempada na segunda futcal. Os azuis arrincan unhas semanas á pretempada e os adestramentos da man dun plantel de xogadores moi renovado e ao mando dunha nova dupla técnica formada por Sergio Portela e Ernesto Paz como segundo adestrador. A ilusión, o traballo e a ambición son os piares fundamentais desta nova andaina deportiva deseñada coa fin de lograr o ascenso de categoría. De feito, a dirección deportiva está traballando para confeccionar un plantel de xogadores equilibrado e de garantías, en o que se aposta por moitos xogadores locais. Así as cousas, segundo xa anunciaron dende o Clube Pontés, esta tempada vanse incorporar David Echavarri, que xa vestiu a camisola azul, Diego Rey, Chema Franco e Alex Riobo, aos que se suman os xuvenís Diego Lozano, Alex Leal e Xalo Rodríguez. As semades seguirán no Clube Pontés tras a súa renovación Xoel Purriños, Bruno Picos, Jandro López, David Zendán, Carlos Villasuso, Anxo Blanco, Xandre Fernández, Caliú Quebe, Luis Molina, Samuel Seco e Javi Fernández. En canto ao capítulo de baixas, non seguirán no CEDES Pontes Mario Regueiro, Hugo Blanco, Israel Varela, David Otero, Hugo Guizán, Elías Otero, Sergio Cabarcos e Alén Paz. Aínda quedan por diante varias semanas nas que o Clube Pontés vai seguir dando conta das novas facianas que aínda están por chegar, xa que a Liga non vai arrincar oficialmente ata a fin de semana dos días 12 e 13 de setembro. Iso sí, haberá amigables dentro do calendario de preparación dos azuis e dos que lle ximos dando conta en vindeiros espazos informativos. Dous nomes propios de regatistas locais, o de Adrián Gregorio e Antón do Pico, coroábanse esta fin de semana en Alemanha da man do Campeonato do Mundo de Vela en categoría Borien. Os dous pontes subíanse ao terceiro lugar do podio da categoría Sub-22.
Os regatistas ponteses Adrián Gregorio Montero e Antón do Pico Arias subíronse esta fin de semana ao podium do Campeonato Mundial de Vela na categoría Borien. Os integrantes do Náutico de Ares lograban o bronce na categoría xuvenil sub-22 durante a edición número 64 desta cita mundialista e que tivo lugar durante a pasada semana na localidade alemana de Travemünde, en augas do Mar Báltico. Os dous integrantes do Náutico Ría de Ares sumaron 39 puntos tras as 10 mangas disputadas, cunha segunda posición na segunda manga e unha terceira na novena. Como primeiro clasificado quedaba o barco italiano liderado por Cosimo Di Cenzo e Gabriel Bellino con 27 puntos e a prata foi para a parella tamén española integrada por Sisela Casuso e Tomás Budiño con 29 puntos. Este bronce súmase a prata das regatistas do Clube de Vela Fluvial das Pontes Alba Abril e Paula González na proba feminina e a un segundo bronce, tamén nesta categoría, da pontesa Jimena Abril, que compartiu barco coa viguesa Mencía García. Pois así, con estes dous importantes nomes da vela mundial, con este novo bronce mundial para as Pontes, pechamos esta edición deste martes. Como sempre, mañá máis información, 9:30 da noite, aquí en As Pontes hoxe, na televisión local das Pontes, pero iso sí, información en todo momento nas redes do Concello das Pontes e tamén no seu espazo aspontes.org, ademais de en Radio M. Teñan moi boa noite e vémonos mañá.